xa estou chegando. Que hora é? Xa pasa das 5 un pouquiño, estou con estas dúas rapazas que veñen hoxe de Arbo, non? De Arbo, Sí, vimos de Arbo, sí. Pasolles unha desgracia moi grande. Unha desgracia moi grande, verdad? Sí, a verdad que viñamos todos contentos ca tortilla que traíamos traíamos. unha tortilla no autobús. Ademais, feita coas huevos da lamprea. Tortilla de huevos de lamprea. Pode ser algo máis rico que eso? No. E que pasou ca tortilla? Nada, que tuvemos un pequeno no autobús e un pequeno frenazo, marchou a tortilla... Frenou o autobús? E a tortilla marchou... Pero a tortilla onde iba? A tortilla iba no asiento que iba vacío. Pero que non se pode poñer a tortilla no asiento. No asiento que iba vacío iba ali moi ben. No, pero hai que levar a tortilla na man. E non quedou nada da tortilla. Quedou toda espatelada ali no autobús, ali no xeo, toda espatelada. Mira que temos a imaxe aí. Mira. Esa é a tortilla. É a tortilla, mira como quedou ali, toda espatelada. Que pena, E pasou... Pero non lle pasou nada a ninguén, non? No. Tú levaste un golpe? Levou algo aí, ya ahí no brazo y me miró. Está la doctora aquí, No, ya me miró la doctora, me dijo que fracturación no tengo, que si en tal caso me sigue doliendo que vaya al médico mío de cabecera. Sí, no, baja, ya soy yo. Damos unha baixa que xa unimos xa ca jubilación. Sí, claro. Sí. Aún me queda moito. Sí, el brazo. Pero levamos o cinturón posto. Bueno, aí está. Non hai baixa pa naide, non hai baixa pa naide. Dalle o café. Oye, pero a tortilla vamos a volver a traela, Vamos a facer outra cousa, ou traedes outra cousa. Bueno, pero sí. Porque a tortilla xa se demostrou que é perigoso. Trae cartos, cos cartos non rompen. E pois xa nós cos cartos compramos o que nos apetece. Efectivamente, será por cartos. Vamos co café para. A ver, María, tú sigues co café, María. Tú séntate, tú non podes fazer nada. Eu séntome. Vente para aquí, nada. Non me vou a sentar. Eu vou co leite. Esta muller está inútil. Eu vou co leite, Xa non estaba ben, cando veu. No, claro, eu xa viña inútil, agora me puxen peor. Pero mira, Lourdes, igual podemos aproveitar que temos hoxe con nos a doutora Rosa para que che bote